vos a canles sobre a natureza. Hola, Pancha, que tal? Hola, churruscos. Hola. Bueno, pois, hoxe, que me querías dicir antes? Que temos que estudar a reproducción. Ah, sí, sí. Tamén sabes que pasou? Que? Que a miña cadela tivo cansiños. Ai, sí. Queres un para a túa casa? Que son moi ricos, son moi bons, Pois sabes que pasa? A min encantaríame, Que pero... non morden ni nada, Xa, a min encantaríame, pero é que tamén teño un peixiño e creo que vai a ser nai, porque mira, non ves? Ten a barriga super hinchada. Ai, Pancha, pero ti non sabes que os peixes non saen do ventre da nai. Non. Non, muller, non te acordas o que vimos no cole? Pois terei que repasar, porque non me lembro. Eu creo que debemos de facer un repasillo, Pois sí. Veña, imos. Bueno, chicos, o primeiro sería recordar que hai reproducción sexual e asexual. A sexual é a que os individuos se reproducen desde un único individuo e a sexual, como aos seres humanos, é que hai dous individuos. No noso caso, homes e mulleres. Empezamos cos homes. Neles distínguense dous caracteres sexuais. Os secundarios, que cousas que aparecen no corpo dos homes ou dos rapaces, mellor dito, pero que non teñen que ver coa reproducción. Cales son eses? Pois aparece o pelo, ou sobre todo no bigote e na barba, teñen máis músculo, poñense máis fortes, e a voz faiselles máis grave. Logo teríamos os primeiros, que sería o aparato reproductor masculino. Aquí podemos ver as distintas partes que ten. O pene, que é un órgano cilíndrico que leva a uretra por dentro. Logo temos os testículos, que son dous órganos redondeados que están cubertos de pel e que están debaixo do pele. Neles prodúcense os espermatozoides. Logo temos a próstata, que, como a uretra leva os ourillos que veñen da vexiga, é unha especie de válvula que fai o saír os ourillos ou os espermatozoides. E por último, imos ver os condutos deferentes, que son os tubillos que van desde os testículos ata a próstata, levando eses espermatozoides. Pois imos coas rapazas. Tamén teñen os caracteres sexuais secundarios, que, como sabedes, non interveñen directamente na reproducción, que son o desenvolvemento das mamas, o ensanche das cadeiras... E a diferencia dos homes, non se produce tanto o desenvolvemento muscular e quedanos unha voz máis aguda. Bueno, pois o aparato reproductor feminino ten as seguintes partes. Os ovarios. Os ovarios son dous órganos redondeados onde se producen os óvulos. As trompas de falopio. As trompas de falopio son dous condutos que unen os ovarios co útero. O útero. Pois o útero é unha especie de bolsa na que vivirá o novo ser durante o embarazo. Despois temos a vaxina, que é un conduto que comunica o útero coa parte máis externa a que chamamos vulva. Tamén temos que falar do ciclo sexual da muller, xa que unha vez que chega a puberdade, pois cada 28 días despréndese un óvulo do ovario e a parede do útero prepárase encrosándose para aloxar o novo ser. Pero poden acontecer dúas cousas. Se se fecunda o ovario, pois pode quedar no útero e prodúcese o embarazo. Que non se fecunda? Pois prodúcese a menstruación ou a regra, que é a expulsión dese óvulo con toda a parte dos condutos sanguíneos que estaban no útero. A fecundación prodúcese cando un dos millóns de espermatozoides que o home deposita na muller chega a un óvulo. Entón, en ese momento, faixe a primeira célula do ser vivo. E sería o que chamamos cigoto. Sí, e se se produce o embarazo, que dura 9 meses, ao principio o cigoto únese á parede do útero e desenvolve o cordón umbilical e chamámoslle embrión. A iso do segundo mes xa aparece unha personiña e chamámoslle feto, que vai crecendo no útero da nai, que parece que está engordando, e así ata o 9º mes, onde se producirá o parto e sairá o bebé.
Por último, o feto colócase cara abaixo, coa cabecilla para abaixo, e prodúcese o parto, que é o momento do nacemento do bebé. E o doutor axuda normalmente a muller cortando o cordón umbilical que estivo todo o tempo unido á nai, formando unha cicatriz no noso corpo que queda para sempre, que é o embrigo. Unha curiosidade, Pancha. Sí. A que non sabes que diferencia hai entre xemelgos e mellizos? Pois a verdade é que non o teño moi claro. Pois mira, os xemelgos son os que nacen dun único óvulo e un único espermatozoide. E cando se fai o cigoto, divídese e sepáranse. Entón, aparecen dous novos seres, dous novas persoas, nun mesmo parto. Por eso os xemelgos se parecen tanto, porque teñen o mesmo material xenético. O sea que os mellizos, entón, son os que se reproducen porque se unen dous óvulos e dous espermatozoides. E non se parecen tanto. Eso é. E ademais, incluso poden ter diferentes sexos. É un Eso é. neno e unha nena. Son como dous irmáns calquera, a única diferencia é que nacen nun mesmo parto. Bueno, pois queda aquí clarillo, verdad? Sí, moi claro. O repaso da reproducción. Vimos que a reproducción pode ser sexual ou asexual. A sexual só intervén un individuo e a sexual dous, un macho e unha femia. No caso da reproducción humana, interveñen os homes e as mulleres. Nos homes distinguimos os caracteres sexuais secundarios e vimos que cando chega a adolescencia nacelle máis pelo, sobre todo no bigote e na barba, ponse máis forte aos homes e a voz cámbialle un pouco a máis grave. Logo vimos o aparato reproductor masculino e vimos que hai un pene que dentro vai a uretra, que os espermatozoides créanse nos testículos, que suben polo conducto deferente e que a próstata é a válvula que os regula. Logo vimos as mulleres e os caracteres sexuais secundarios delas. Vimos que cando chega a puberdade, nacenlle as mamas, ensanchanlle as cadeiras e ten a mesma musculación a voz que tiñan sempre. O aparato reproductor femenino, vimos que por un lado está o ovario, onde se producen os óvulos, as trompas de falopio, un útero, que é como unha bolsa, a vaxina e a vulva. Logo vimos o ciclo sexual da muller, que vimos que era cada 28 días, que se expulsa un óvulo de cada ovario e que pasa ao útero, e se este non o acolle por ser fecundado, expúlsase fora. Si, polo contrario, queda embarazada a muller, únense unha célula masculina e unha célula femenina que serían o espermatozoide e o óvulo e forman o cigoto. Esa primeira célula vaise descompoñendo hasta que chega ao embrión, que dura así hasta o segundo mes. A partir de aí chamámoslle feto hasta o 9º mes, que cando nace, entón nace o bebé. Bueno, pois ata aquí o vídeo da reproducción. Quedouche claro a hora dos peixes? Sí, que nacen de ovos. Claro, nacen de ovos. Da barriga nacemos nós, os cans e as cadelas, pero non dos peixes. Bueno, foi un lapsus. Un lapsus, bueno, chicos. Pois ata aquí o noso vídeo. Se vos gustou, xa sabedes. Dadelle a gústame. Sí, agústame. Ata a próxima, guapis. Chao, churruscos.